Ola a todos e benvidos ao apartado número 4 do noso tema, que se vai a titular As unificacións italiana e alemá. Como xa comentei en varias ocasións na aula, tanto a actual República Italiana como a actual República Alemana son estados de creación tardía. É dicir, se o comparamos con outros países como Francia, Inglaterra ou mesmo a nosa España, imos comprobar como o apartado que estes países ocupan na historia é relativamente pouco. É dicir, son estados moi jóvenes, que de feito, se nos poñemos a contar cronológicamente, non teñen nin 200 anos, xa que podemos dar por finalizada a creación de Italia no 1871, así como a creación de Alemanha no 1870. Para cumplir eses 200 anos, tendríamos que estar falando do 2070. Entonces, aos hechos nos remitimos, son países moi jóvenes e, polo tanto, dunha creación moi tardía. E ímolos a tratar neste apartado de maneira conxunta porque comparten aspectos fundamentais en común. En primeiro lugar, en ambas unificacións nos imos a encontrar como quen vai a capitanear ese proceso unificador vai ser un reino, e principalmente o reino máis importante ou máis poderoso económicamente e tamén militarmente. Por exemplo, no caso italiano temos o reino de Piamonte-Cerdeña, que é o da imagen da esquerda, mentres que no caso alemán temos o reino de Prusia, que xa falamos tamén en varias ocasións del, e un dos protagonistas do Congreso de Viena. Por outro lado, o modelo político que estes dous países que lideran a unificación van a ter é moi similar. Ambos comparten unha monarquía constitucional e, por tanto, ao compartir esa monarquía constitucional onde o rei só ten o poder ejecutivo, van a seguir dous ideais políticos nesta unificación. En primeiro lugar, o nacionalismo, para unificar, manter como justificante a nación, por un lado a nación italiana e por outro lado a nación alemana, linguas en común, cultura en común, historia en común, etc. E por outro lado van ter en conta as ideas do liberalismo, é dicir, temos que ter ben claro que o estado final ao que querían chegar tiña que ser sí ou sí un estado liberal e librarnos definitivamente do absolutismo, que nesta época ainda nos encontramos con países con sistema absolutista. De igual maneira, os seus métodos para unificarse van tamén ser bastante similares, porque van a combinar a mano dura, é dicir, conflitos militares, con unha mano blanda, é dicir, a través de negociacións diplomáticas. Tamén nos imos encontrar que a clase dirixente destas unificacións e, polo tanto, as máis importantes e como se van a asentar como as máis prestixiosas será a burguesía, principalmente a burguesía industrial e adiñeirada, e definitivamente estas unificacións tamén teñen lugar como unha mostra de canalización do descontento de ambos países no reparto do novo mapa político que se fixo no Congreso de Viena, xa que tanto o reino de Piamonte-Cerdeña como o de Prusia consideraban que non lles deran territorios que realmente lles pertencían. Entonces, tendo en conta isto, e seguindo unha orden, imos comezar pola unificación italiana, na cal podemos dicir que existían dende o 1850, imos dicir, 8 estados diferentes. Para ser máis exactos, tiñamos o reino de Venecia, o reino de Lombardía, o Gran Ducado da Toscana, o Ducado de Parma, o Ducado de Módena, o Reino das Dúas Sicilias, os Estados Pontificios, que ven a ser a actual Roma, e por último o reino que nos interesa, que é o reino de Piamonte-Cerdeña. Como podes comprobar na diapositiva que está móvil, é un pouco o proceso de unificación que vai a seguir o Reino de Italia dende o 1859, que é cando se dá o pistoletazo de salida desa unificación, ata o 1871. Como xa dixemos, quen lidera esta unificación é o Reino de Piamonte-Cerdeña, que basicamente é o país que tedes aí á esquerda superior do mapa en gris e que vais ampliando pouco a pouco simplemente porque logra a súa unificación. Pero dentro deste reino, principalmente imos destacar dúas personalidades. En primeiro lugar, a da esquerda de todo, que é o presidente, primeiro ministro Cavour, do conde Cavour, Camillo Benso, chamábase. Por outro lado, tamén imos destacar o rei, que polo tanto tiña o poder ejecutivo, que era Víctor Manuel II de Italia. A dereita de todo temos outro personaje que é Giuseppe Garibaldi,
que non vai ter relación directa co reino de Piamonte e Cerdeña, pero imos comprobar como máis adiante tamén será unha peza importante na unificación. Pero en principio só nos imos quedar con estas dúas personalidades, Víctor Manuel II, rei de Piamonte e Cerdeña, e o conde de Cambur, primeiro ministro do reino de Piamonte e Cerdeña. Entón, se continuamos, cales van ser os factores máis personalizados da unificación italiana? Eu viñen aquí a destacar principalmente tres. En primeiro lugar, a vontade de independencia que existían en algúns reinos, en algúns estados da Península Itálica, principalmente en dous, o Reino de Venecia e o Reino de Lombardía. Porque, se nos acordamos de apartados anteriores, cando se fixo o reparto do Congreso de Viena, Austria quedábase con parte do norte do que nun futuro iba a ser Italia. Entonces eses dous territorios van a coincidir cos que acabo de mencionar. O reino de Venecia e o reino de Lombardía estaban baixo o dominio do Imperio Austríaco e estas entidades políticas querían independizarse. Outro factor importante vai ser o Risorgimento, que vai ser unha corrente política, filosófica e cultural e incluso artística que abogaba pola unificación, xa que ensalzaba ese espírito nacionalista e tamén romanticista dos italianos, que somos toda unha comunidade e como somos unha, tamén tendríamos que ter e reclamar un Estado único para nós. E por último, tamén vamos a destacar como factor fundamental da unificación italiana, e o apartado económico, que ao fin e ao cabo tamén é dos que máis pesan, xa que a burguesía interesáballe moito isto porque se podía librar das fronteiras entre países e, polo tanto, tamén librarse desas aduanas, eses impostos de comercio, conseguindo así o que eles tanto ansiaban, que era un comercio libre para beneficiar os seus negocios empresariais. Bien, entonces, iniciando as fases da unificación, temos que empezar destacando o ano 1859, que é cando se produce a primeira iniciativa militar do reino de Piamonte e Cerdeña, en alianza con Francia, en concreto con Napoleón III, que xa creara o seu segundo imperio. Cal é a alianza que van a chegar estas dúas entidades, Reino de Piamonte e Cerdeña e Imperio de Francia? Pois atacar simultaneamente ao Imperio Austríaco. Por que? Para intentar arrebatarlle eses dous reinos que mencionei anteriormente, tanto de Lombardía como do Véneto. Como unha alianza, ambos países teñen que sacar algo de proveito, e é que o Reino de Piamonte e Cerdeña prometíalle a Francia devolver territorios que lle cederan no Congreso de Viena, como podía ser o de Saboya e Niza, mentres que, a cambio, Francia permitíalles quedarse cos territorios conquistados ao Imperio Austríaco. Neste caso, o único territorio conquistado vai ser o Reino de Lombardía, o cal pasa a formar parte do Reino de Piamonte e Cerdeña. Se continuamos, no ano 1860 temos a segunda fase da unificación. Como vedes na imaxe da dereita, eso que está contorneado en vermello vai ser a expansión que vai ter o Reino de Piamonte e Cerdeña. E é que, basicamente, a iniciativa militar que levara un ano antes justo tiña como objetivo quedarse tamén co Reino de Venecia, o Reino do Véneto, como está escrito no mapa, pero quedanos as portas. Entonces, digamos que para intentar resarcirse, o rei Víctor Manuel II, así como Cavour, levaron a cabo o que van ser un plebiscito, é dicir, unha votación multitudinaria entre non os cidadáns do seu reino, sino os do Ducado de Parma, os do Gran Ducado da Toscana ou os Ducado de Módena, para basicamente preguntarlles: queredes unificarse vos a nós, e empezar a formar o que será no futuro o Reino de Italia, ou preferides seguir sendo independentes? O plebiscito ganou por maioría a unificación. E por qué? É dicir, por que estas persoas non querían gozar da súa independencia? En primeiro lugar, porque había unha gran parte da poboación que se consideraba italiana, aínda que este estado aínda non existira. E en segundo lugar, porque eses tres ducados que eran pequeniños estaban baixo a influencia do Imperio Austríaco. Se ben eran independentes, non o eran ao 100%. Non formaban parte do Imperio Austríaco, pero este tiña influencia sobre eles. Entonces, antes de estar influenciados polos austríacos, prefiro unirme ao Reino de Piamonte e Cerdeña. Se continuamos, podedes comprobar na imaxe que estou cambiando agora como esa contorneado vermello
e apareceron unhas liñas que é o que indica a nova extensión do reino de Piamonte e Cerdeña. E de feito, se alongamos esa extensión hasta o sur, vemos como hai tamén un contorneado vermello que está rodeando a totalidade do reino das dúas Sicilias. Por que ocorre isto? Porque de seguido imos seguir a seguinte fecha clave da unificación italiana, que é a de 1861, onde o reino de Piamonte e Cerdeña se consigue facer coa totalidade do reino das dúas Sicilias, e a partir dese ano, 1861, sí que xa podemos empezar a falar do que vai ser o reino italiano. Pero, para entender como é capaz de facerse casi de forma moi sinxela e casi gratuita con todo un reino, temos que remontarnos un pouquiño hasta o 1860 e tamén rememorar unha personalidade, unha persona da cal citei antes por encima de forma moi superficial, que é un tal Giuseppe Garibaldi. Giuseppe Garibaldi era un revolucionario, un republicano convencido, tamén con as súas ideas nacionalistas da Italia unificada. Entonces digamos que era unha nova corrente de unificación italiana, solo que en vez de buscar unha monarquía, como pasaba co reino de Piamonte e Cerdeña, buscaba unha república. Entonces esta persona, como bo revolucionario que era, pois levou a cabo unha revolución. E vai ser unha revolución relativamente exitosa. Donde da esa revolución no reino das dúas Sicilias, un reino que ata o de agora, ata 1860, seguía cun modelo político absolutista. Entonces, aquí Giuseppe Garibaldi triunfa, pero parcialmente, e para asegurarse o triunfo total vais acabar aliando con Cavour e Víctor Manuel II, para que, digamos así, de forma moi coloquial, facéndolle un bocadillo aos reyes absolutos do reino das dúas Sicilias, os piamonteses indo polo norte, mentres que Giuseppe Garibaldi e o seu exército indo polo sur, acabar destronando definitivamente aos reyes das dúas Sicilias e instaurando un modelo liberal no sur da Península Itálica. Que ocorre agora? Que Giuseppe Garibaldi tiña dúas opcións: ou enfrontar ao reino de Piamonte e Cerdeña, o cal militarmente era superior a él, e intentar librar a súa batalla individual para unificar el Italia a través dunha república, ou ceder ás aspiracións unificadoras do reino de Piamonte e Cerdeña e deixarlle ese honor ao Víctor Manuel II e Cavour. Giuseppe Garibaldi, como non era tonto, optou pola segunda opción, xa que sabía que de seguir adiante iba a ser catastróficamente derrotado. Así que o proceso que se vai a seguir para unificar, incorporar o reino das dúas Sicilias ao reino de Piamonte e Cerdeña vai ser de novo como se fixera no 1860 cos ducados, a través dun plebiscito, donde a poboación de Nápoles, de Sicilia, vai a votar se quere unirse ou non ao reino de Piamonte e Cerdeña. E vai salir un mayoritariamente sí, un 99 con algo por cento de personas que sí que se querían unir. E a partir de aquí, do 1861, como xa comentei antes, sí que xa podemos comezar a falar do Reino de Italia. Pero ao Reino de Italia aínda lle quedaban dúas partes moi importantes por unificar, que eran tanto o Reino de Venecia, que non o conseguiremos conquistar no ano 1859 aliándonos con Francia, e logo tamén a cuna da capitalidade actual de Italia, que é Roma, en concreto os estados pontificios. Pontificios é do Papa, é dicir, era un estado onde o papado, actual Vaticano, tiña o poder político. E el non quería perder o poder político como calquera outra persona. Entonces aínda lle quedaban esas dúas pezas do puzzle, eses dous engranaxes por completar. Cando os imos a completar? No 1866, que é a seguinte fecha, Italia, agora sí que xa Italia, Reino de Italia, alíase de novo. Comprobamos como Italia, para completar a súa unificación, vai de alianza en alianza. Entonces, neste caso, vai se aliar con Prusia para facerlle fronte de novo a Austria na guerra austro-prusiana. Sinxelamente gañan, porque a superioridade de Prusia militarmente era moi avanzada, e entonces Austria vese obligada a cederlle o territorio á aliada de Prusia, Italia, cedéndolle Venecia agora ao norte de Italia. Pero aínda nos queda, por último, os estados pontificios, que para eso imos ter que esperar 4 anos máis, 1870. Última fecha desta unificación italiana, 1870 hasta 1871.
Por que se produce entonces a unificación italiana? Basicamente, o Reino de Italia non era capaz de conquistar os estados pontificios por unha razón. Os estados pontificios era defendido polo Imperio de Napoleón III, é dicir, por o Imperio francés, basicamente porque eran aliados. Que ocorre? Que Italia vai a esperar ao momento propicio, ao momento de maior debilidade do Imperio francés para facerse con Roma. Cal vai ser este momento? 1870, cando Francia, que isto xa explicaremos no futuro, entre en guerra con Prusia, dándose lugar á Guerra Franco-Prusiana. Entonces toda a guarnición militar que tiña reservada en Roma para protegela e impedir a conquista de Italia, agora tivo que marcharse á Guerra franco-prusiana, quedándose Roma completamente desprotegida e sendo un caramelito para o exército italiano, quen o invadirá no 1870, como por exemplo demostra esta imaxe de aquí, onde vemos un puñado de soldados entrando na porta pía da actual Roma sin ningún tipo de defensa, pero non podemos dicir que esta unificación se consuma hasta o 1871, que é cando o Papa recoñece, por fin, dunha vez, que forma parte do Reino de Italia. A partir do 1871, a nova capital do Reino Italiano vai ser Roma hasta a actualidade. Entonces, ata aquí un pouco temos un repaso moi superficial de como foi a unificación italiana. Quedounos ese mapa extraño de liñas, unha especie de Frankenstein político, onde comprobamos como a unificación, en resumidas contas, se fixo de norte a sur. Chegamos entón ao final deste vídeo. Da unificación alemá falaremos nunha parte posterior deste apartado, porque senón vais a acabar alongando demasiado e non é o que buscamos neste formato explicativo. Así que vémonos no próximo vídeo e ata a próxima. Adeus!